Boas noites a todos e a todas. É para min un placer moi grande estaros aquí na Póvoa do Caramiñal. Para min esta vila bueno, é importante desde sempre, pois por ser viciña á localidade onde eu habito, en Noia, de onde son, de Noia. Mais si é certo que durante os anos 2014, 2015, 2016, tornou, xunto con Ribeira, xunto con outros lugares como poden ser Palmeira ou Corrubedo, toda esta zona para min tornou en algo moi importante, polo espazo, mais tamén por certa xente que aquí habitaba e coa que eu quedaba habitualmente, entre eles aquí o compañeiro Manuel Teira. Este é o meu primeiro poema que di: Desde a magnitude que abraia, xa non tento buscar os fósiles incrustados nos penedos, nin procuro que alguén atope as pegadas que fun deixando ao agatuñar polas polas dos ameneiros. Sosteñen o peso que, como paso de ave chiando nun lugar que non chegamos a observar, pecha os ollos e despois dorme. Toda civilización ten o seu intre na historia. Eu teño a herba mollada recentemente nada, o burato sen intencións onde prender lume, averti, cali, da, de. Lévame ao meu queridiño, lévame á vista dos ollos, lévame ao meu queridiño, lévame á vista dos ollos. Dicía Theodor Adorno, o filósofo Theodor Adorno, que despois do acontecido nos campos de Mauthausen ao abeiro da Segunda Guerra Mundial, a poesía non tiña sentido, que nunca endexamais se debería escribir un poema despois do acontecido nos campos de Mauthausen. Adorno aínda non sabía o que estaba por acontecer nos campos de Gaza. Imaxinaba a destrución con outra forza, nunca tanto sosego, de cando en vez unha pequena morea derruba na praia. Pensei lume baixo a terra, os ósos trunzados, o berro do pobo que me sinala, e non volven medrar os conchelos nos buratos coma se nada acontecese. Son a frouma vexetal que cobre esta pena, consciente do exterminio, no brillo da mica a reboar arredor de min. Crin coas palabras de todas as persoas que só un lugar no verso había ficar onde sobre vivir a estrutura desde a cal partir. Hoxe caen de soldado, vaia po meu ruiseñor, que vai dicir o veniño? Montaña de terra, alí depositou a árbore o que esquecía. Montaña de ámbar en todo sacrificio. Montaña e sendeiro percorrendo os bosques, veña a nós e fique pro teito que conxugue a morte ou a conciencia es nada, es nada, es nada. Os compañeiros rachando as contras, botando os muros abaixo, batendo na porta, traendo o significado que do poema fica percutido. Dime agora que intención gardaba deitado boca arriba ollando as arañeiras, suxeitando as vigas, o sentido na pintura que o fogar arrinca. De súpeto chegaches e foi abrindo o día porque quero ese ámbar, ese ámbar, ese ámbar, montaña de ámbar, en todo sacrificio. Séntate nesta pedreña, eu me sentarei nestoutra. A xogar as charola, a miña fortuna pata, a xogar as charola, a miña fortuna pata. Séntate nesta pedreña. De todos os lugares onde poderías dirixir os pasos de amor cansos, escolliches un porto na multitude. Quentaba o sol como a terra despois do gromo. O peor foi recoñecer te e quixen que o picaño queimado que apañei tivese parte nas follas do diario que con tanta teima gardei estragando a sombra das beirarrúas. Tamén quixen algún valo onde deitar os meus pasos de amor cansos. Quentaba o sol como a terra despois do agromo e escolliches un porto na multitude. Abriron as xanelas da vila para saudar te. Adeus por esta vez. Atoparás un lugar onde non debuxe a brétema os arcos da ponte tremendo baixo os pés. Eu non teño pai nin nai, nin muller que por min chore. Axudarasme a chorar, a miña fortuna pata. Axudarasme a chorar, a miña fortuna pouca. Llevo aquí ao pé do mare. Elena érguese na vantaxe de ser quen ela cre e descende a escada. Apaña as raiolas de sol e camiña a ollada posta no asfalto. Quero vela chegar, quero vela entrar pola porta co xesto canso. É primavera, Elena senta e brinca, xoga ao xadrez comigo até o comezo do inverno Elena é. Decaen os derradeiros días e non sabemos que despois mudará todo. Mais tarde pasarás por diante da xanela agardando a que, abra e só, se moverán as calzas podrecidas. Na corda baixo, as contras cheas de couza, furadas e pouco máis. Decaen os derradeiros días e observamos a hecatombe que se achega, como se fose certo e chega a hecatombe, Elena é unha sombra arrebolada nun libro de terror, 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 nun. Eu. ser o penúltimo, e di así. No comezo cantaba o merlo, despois ficou en silencio para sempre. Só a beira do van fixo que regresase auga para esta sede. Podo tocar a cortiza das árbores sen apenas mover a pel. Prefiro o po ao cristal. Prefiro a imaxe deturpada do río a calquera pensamento que arribe. Desta, soñei unha muller cunha crianza no colo, os farrapos espiañados, correndo por un camiño en campo aberto. Semellaba acontecemento, perturbador mais cada cousa volve ao rego. O castiñeiro medrando e as troitas a pegar chimpos. Desexei, con tanto tino, ter esta soidade. A veta de lousa desde a representación amábel, exacta, e todo canto quero ao meu carón. Adéntraste no fondo da gruta, deixaches todos os sinais para que o vento se acariñase. Calquera debuxo co que a orografía manque a liña que o brazo traza. Non me pidas que recolla do chan tanta miseria. E dormir que non quero. E sanche os olliños, que xa vas poder soñar. Que camiñas nas estrelas, que voas alá no mar. Vou co derradeiro poema, sen antes esquecer dúas cousas. Eu non son dos que confía nin dos que cree que a poesía sexa un arma cargada do futuro. Creo que hai armas moito mellores, pero si é certo que a poesía é, xunto co resto das artes, aquilo que nos converte en seres humanos. Nada mellor que celebralo un día como hoxe, que é precisamente o Día Mundial, o Día Internacional da Poesía. Mais a poesía escríbese nalgúns idiomas, por non dicir en todos os idiomas. Cada vez que desaparece un idioma, desaparece a poesía que está escrita nese idioma. Non só a poesía, toda a arte, toda a cultura, toda a maneira de ver o mundo. Parece ser que na Galiza os adolescentes xa non falan galego. E é unha pena, realmente. Mañá vémonos aquí na Pobra. Hai unha manifestación contra iso que nos queren poñer algo arriba. Iso sería un maravilloso poema, ver as rúas da Pobra cheas de xente protestando contra esa aberración imperial capitalista. Non imos escribir sempre do mesmo xeito. Lembro os faros coas luces penduradas nos balcóns, os barcos nos escaparates da vila, os bancos de madeira nos días de treboada. Non imos escribir sempre do mesmo xeito, nin remexer na area que nos quedou no corpo a noite que nos derrubamos na praia. Semella que tempo arreo aconteceu e creo, boto, tanto en falta os estralos das polas a fender. Ninguén ollaba para testemuñar a nosa historia. Éramos só dúas sombras a berrar na escuridade. Ti ausente, eu cheo. Daquela escoitábamos con claridade. Graciñas.